A Oficina de Coordinación de Transplantes da Área Sanitaria de Pontevedra e o Salnés xestionou no 2024 a doazón de 9 órganos e dúas córneas. Foron en concreto dous pulmóns, un fígado e seis riles, procedentes de tres doadores reais dun total de cinco potenciais. Pois que son pacientes moi añosos. Y entonces son pacientes que, bueno, pues pequeñas hipotensiones, pequeñas hipertensiones hacen que estos pacientes luego algunos de estos órganos sean disfuncionales. Y luego la edad, evidentemente, órganos torácicos como el corazón y el pulmón tienen un límite, digamos, entre comillas, de edad que son aproximadamente, decimos, 65 años. Hai que ter en conta que ao redor do 90% dos doantes desta área son maiores de 75 anos. O balance de 2024 revela que tan só se deu unha negativa familiar á doazón de órganos e ningunha contraindicación médica por causas clínicas e metabólicas. Sí tuvimos un éxito al 100% en cuanto a los riñones, esto nos satisface enormemente porque sabéis que es la lista probablemente de espera más larga que hay, no solo en la comunidad, sino a nivel nacional, que son los pacientes que están dependientes de técnicas de diálisis. Estas doazóns realizáronse en pacientes sen morte cerebral, pero dende febreiro do ano pasado o Hospital Montecelo conta cun protocolo para realizar a doazón de órganos tras unha morte circulatoria, coñecida como doazón en asistolia controlada. Se trata de pacientes que se ha decidido por el equipo médico que le atiende que continuar con los cuidados de soporte vital no procede por mal pronóstico. Entonces, se habla con las familias y se les explica que lo que vamos a hacer es la donación de una asistolia controlada en quirófano a una hora determinada, que será el momento en que se suspendan las medidas de tratamiento de soporte vital. Y esos pacientes inmediatamente tienen una parada cardíaca. Os doadores son principalmente pacientes con dano cerebral catastrófico, enfermidades neurodexenerativas cardíacas ou respiratorias en fase terminal. Esta tarde realizouse a primeira destas doazóns en asistolia controlada cun doador varón de 72 anos. Creemos que al haber incorporado esta técnica, podremos en los próximos meses o años incrementar el número de donantes y el número de extracciones de órganos. No 2024 foron localizados cinco doadores potenciais en asistolia controlada, pero finalmente as doazóns non se levaron a cabo. No que levamos de 2025 xa se detectaron tres candidatos, incluído o realizado esta tarde. Os outros dous foron desbotados por contraindicacións médicas.